todos e todas por acudir. Dende o BNG de Noia, queríamos conmemorar estes 700 anos da construción da muralla. Pensamos que son unhas charlas ben interesantes xa de por sí, pero bueno, o feito de que teñan pasado estes 700 anos, este centenario, pois dalle un aspecto máis simbólico. Bueno, pois sen máis, primeiro van a falar Manuela Pérez e Lola Gil. Elas son as autoras do estudio arqueohistórico que está incluído no plan de conservación do casco histórico. Logo vai a falar Ana Isabel Filgueiras, que traballa como arqueóloga na Oficina de Rehabilitación Municipal. As tres foron estudiantes teñen a licenciatura de Arqueoloxía pola Universidade de Santiago de Compostela. No caso de Manuela está especializada en estudios medievais, no caso de Lola en estudios prehistóricos, e no caso de Ana Isabel ven facendo unha fonda labor nos últimos tempos no campo da tradición oral e da etnoloxía. Despois, por último, pechará o acto Rosana Pérez, que é a deputada do BNG no Parlamento Galego da nosa zona. E, bueno, sen máis, deixolle o protagonismo a ela, que son as que teñen que ter no día de hoxe. Gracias de novo por acudir. Hola, boas tardes. Bueno, en primeiro lugar, en nome de Lola, en nome eu propio, moitísimas gracias a todos por estar aquí. Gracias especialmente ao BNG por ternos convidado a este 700 aniversario da construción da muralla de Noia de 1320. Bueno, Noia é un pobo profundísimamente ligado á cultura. E, como non podería ser doito xeito, conta con unha gran tradición historiográfica. É dicir, hai moita bibliografía e hai moitos e magníficos estudios sobre a historia de Noia. Como non podía ser de outro xeito, dentro desos estudios estudiouse a muralla. Os principais estudiosos da muralla de Noia son, en este caso foi Fabeiro Gómez e Pedro García Vidal. Bueno, dada a cantidade, pero sobre todo a altísima calidade destes traballos, nós non vamos a centrarnos demasiado nesta muralla, porque nada podemos soportar a estes traballos magníficos que nos preceden. Entón, nós o que vamos a facer é abrir, digamos que un pouco o foco e contextualizar a muralla de Noia nos distintos sistemas defensivos que tivo a vila e o seu territorio ao longo da historia. Sistemas defensivos que quedaron registrados mediante arqueoloxía ou mediante fontes documentais ou bibliografía. E outros teñen un certo carácter hipotético, porque nos baseamos en evidencias arqueolóxicas, pero que son tan febles que non nos permiten movernos máis alá do territorio da hipótese. Bueno, xa doulle a palabra a Lola. Hola, boas tardes. Bueno, en primeiro lugar, imos a dar unha breve visión sobre os diferentes sistemas de defensa que tiveron os asentamentos e as poblaciones no territorio de Noia, pero con anterioridade ao momento en que a población se asentou no que hoxe entendemos por casco histórico de Noia. E en ese sentido, vamos a empezar un pouco polo cambio de era, porque é o momento en que empezamos a ter vestixios arqueolóxicos de entidade. Entonces, en ese aspecto podemos falar, por exemplo, na Dedo do Ferro do Castro da Barquiña, o xacemento Castrexo, que se asenta nunha península, que supoño que todos conocedes, sitúase aos 2,5 km daqui do centro da vila, e en esta punta se construiu un castro na Dedo do Ferro. Hoxe en día está bastante alterado por construcciones contemporáneas, pero todavía se pode vislumbrar a súa morfoloxía original. E entonces vamos describir que consta dun único recinto que ocupaba o centro da península e despois dunhas defensas. E estas defensas
se sitúan únicamente na zona do Istmo, que é a zona que, bueno, lóxicamente, une a península coa terra. Bueno, constaban de unha muralla máis un foso, que é o típico tamén de todos os castros e sobre todo os castros costeiros situados en península, de todo o noroeste peninsular. Bueno, polo que vemos entonces, falando de xa de defensas, a zona do mar non tiña unha defensa clara, estaban abertos ao mar, sin embargo defendíase pola zona da terra, porque os inimigos chegarían, ou contaban con que chegaran desa zona. Outro exemplo sería o xacemento que se localizou fai relativamente pouco cando a construción da Ponte Nova sobre a ría, que está situado na ladeira que baixa de Taramancos, moi cerca da praia de Testal. Isto xa sería, pensamos, quizás un xacemento, ainda que non se pudo excavar na súa totalidade, pero posiblemente sexa un xacemento castrexo, pero xa romanizado, pero que ten unhas características moi semellantes no sentido da súa localización. Sitúase moi cerca do mar, en unha zona de bo fondeadeiro para os barcos. E o Castro da Barquiña sería unha cousa moi semellante. E, bueno, despois, xa un poquinho máis tarde, xa en época romana, hai noticias da aparición de basas de columnas, de mosaicos, de tégulas, tellas romanas, nunha zona indeterminada entre Barro e a Barquiña, pero xusto na costa, no litoral. Son noticias do século XIX e tamén hai noticias no século xa XX, cando non que un xeógrafo francés que estudiou as rasas litorales pola zona toda de Galicia, pois dá esa noticia na súa tese, es que en un punto cerca de Barro, entre Barro e a Barquiña, nun corte de terreno, lavado polo mar, apareceu, encontrou materiales de época romana. Entonces, en estes momentos, digamos, de cambio de era, no edade do ferro tardío, vemos como as defensas que impoñen os habitantes na zona do noso territorio, cerca de Noia, son, sobre todo, contra a terra. E están moi abertos ao que sería a costa, os fondeadeiros vinculados á mercadoría, a zonas de tránsito de mercadorías por mar, pero se abren ao mar. Sin embargo, vamos a ver que este tema vai cambiar, e vai cambiar xa a partir da Alta Edade Media. Xa en estes momentos que, a partir do século VIII, IX, X, incluso a inicios do XI, hai unha grande inestabilidade, son momentos moi inestables e con grandes, hai ataques moi intensos, tanto de musulmáns, que, hai noticias de que se asentaron na Illa da Creva, que utilizaron como campamento base para racias que farían por esta zona, e como tamén, sobre todo, de vikingos. As costas galegas aguantaron 4 racias de vikingos dende o século IX hasta xa primeira mitad do século XI, e, sobre todo, no século IX, na mitad do século IX, estes ataques vikingos tocaron moito as rías baixas. Na ría de Arousa asaltaron moitísimo, pero tamén, posiblemente, non deixaron de asaltar as zonas da ría nosa, da nosa ría. E en relación a isto, vemos como as poblaciones campesinas que antes estaban asentadas na zona do litoral, como acabamos de falar, se retrotraen e suben a zonas máis elevadas. E en este sentido, temos a segunda diapositiva que vemos, isto é a situación da sede parroquial de Santa Cristina. Fixadevos que aquí o máis interesante de todo non está mesmo no litoral, aínda que pode aproveitar os recursos mariños, pero afástase, sube na ladeira. Pero fixadevos, o máis importante para min é o feito da situación estratégica de control visual sobre a ría. Ve perfectamente se unha manada de barcos vikingos entraba pola ría, inmediatamente os detectarían, e entonces en este caso optaron por non, primeiro eran poblaciones campesiñas que non contaban con demasiados recursos seguramente, pero o que optaron en este caso foi por situarse en unha zona que lles permitía vigilar o acercamento dos inimigos por mar e en ese momento optar e escapar, fuxir monte arriba. Por que? Porque sabían que esta xente o que viña era a destruir e a coller botín, pero non pensaban en asentarse en esa zona, con cual, unha vez tomados o botín, volverían a marcharse e esta xente regresaría ás súas casas a refacelas, por suposto. Pero, vedes como cambian a forma de defenderse.
de construir murallas, os castrexos contra a terra e totalmente estar abertos ao mar, en época xa alto medieval, como cambian as circunstancias, mudan as formas, súbense para a ladeira e, sobre todo, e isto, ademais, na zona das rías, concretamente estamos falando da ría de Noia, pero se pode falar da maior parte das poblaciones costeras das rías galegas, se separan do mar e buscan zonas estratégicas de dominio visual sobre a propia ría para a vigilancia de que podan acercarse os inimigos por esa zona. A ver, si pasamos a seguinte, sí. Na zona de Noia, antes de que, no territorio que hoxe en día é Noia, antes de que a población estuvese no que hoxe entendemos como Vila de Noia, tamén había comunidades non só campesinas, como podían formar as parroquias, sino tamén comunidades monásticas, como podían ser, en este caso, os mosteiros de San Martiño de Corenza e Toxosoutos, que se encontran no interior, escondidos en fondos de vales profundos, escondidos de regos, pequenos regos auxiliares que van a desembocar ao Tambre, pero tamén estaban abertos a posibles ataques que entrarían polo río. Entonces, nos pensamos, bueno, esto sí que sería unha hipótesis, por eso en esta conferencia intentamos avanzar hipótesis, dar datos arqueolóxicos e históricos, pero sobre todo tamén avanzar hipótesis, en este caso, sobre as posibles defensas, para que todos pensemos un pouco e, bueno, vayan salindo ideas, etc. Isto que estades vendo agora é o Monte Castelo, que se sitúa entre Vilardante e Nimo, e, bueno, como non sei se podedes apreciar, na súa cima se aprecian unha serie de derrumbes pétreos, unha zona plataformada. Aquí había unha torre de vigilancia. Non se coñece a súa datación inicial, cando se construiu, que eu sepa, nunca foi excavada tampouco. Aparece en documentación do deslinde do couto do mosteiro de Toxosoutos no 1135, creo que é. Pero pensamos que incluso a súa primeira conformación como torre de vigilancia pode ser incluso anterior e estar bastante relacionada con todo isto que estamos falando do alonxamento da población da beira xusto da beira da costeira e a implementación de medidas de defensa que non son físicas, sino que son preventivas. En este caso, sería un ateadeiro. Pon a seguinte, por favor. Estas son as vistas que se desergan desde a cima deste xacemento. Vedes como controla exactamente, perfectamente, toda a ría e incluso o estuario baixo do Tambre. Este xacemento, esta torre de vigilancia se atopa moi cerca a un tiro de pedra, como quen di, tanto do mosteiro de Corenza como do mosteiro de Toxosoutos, co cual, aínda que estritamente os dous mosteiros poden ter fundaciones un pouco máis tardías, o século VIII, o que si nos consta é que por esta zona había eremitas e eremitorios con xente xa religiosa que vivía nos mismos vales do que estamos falando. Entonces, bueno, pois nada, simplemente deixar a hipótesis lanzada aquí de que en esta época os sistemas de defensa basicamente eran de vigilancia, de prevención e, a min o que me chama moitísima atención é que este xacemento, esta torre de vigilancia, o que está vigilando é a ría e o esteiro do río. E, será por algo, non? Porque os enemigos posiblemente viñan por aí. Moi ben. Entón, agora vamos a volver a Noia e vamos a centrarnos durante un rato na primeira estrutura defensiva que hubo en Noia, que foi a Fortaleza do Tapal. Noia foi fundada no ano 1168 mediante unha carta de poboamento otorgada polo monarca Fernando II. Pero, de todas formas, é un feito xa asumido por toda a historiografía de que esta fundación non é ex novo, é dicir, aquí había un poboamento previo, e o que dá é carta de natureza a unha realidade preexistente. Deste poboamento previo, pouco ou nada sabemos. O que si podemos intuir era que estaba relacionado e vinculado a actividades agrícolas e actividades pesqueiras. É tamén un feito asumido pola historiografía que as vilas costeiras galegas tuveron un desenvolvemento moito máis tardío no tempo que as vilas do interior, precisamente polo que acaba de contar Lola, por culpa das invasións
sobre todo dos normandos e vikingos que viñan polo mar. Ben, a pesar de que, como acabo de decir, Noia é unha vila de fundación real, Noia pasa xa moi pronto enseguida a ser gobernada polos arcebispos composteláns. Estamos a falar do século XII, estamos a falar da plena Edad Media. En este momento, en Europa Occidental, estáse producindo o fenómeno do feudalismo. O feudalismo, bueno, moi resumido, basicamente, é que os monarcas empezan a reorganizar o seu poder, pero non teñen instrumentos, non teñen ferramentas para exercer o control do territorio. Entón, o que fan é repartir o terreo entre a alta nobreza, sexa laica ou sexa eclesiástica. En este caso, pois é nobleza eclesiástica. Isto vai para Noia, vai para o arzobispo de Santiago. Este ten que crear en Noia, ten que construir unha sede da que organizar o seu poder, unha sede, digamos, que administrativa. Pero que isto é moi importante, non vai a ser só unha sede administrativa, senón que vai a ser unha sede simbólica, é dicir, ten que quedar moi claro e moi definido no territorio quen ten o poder, quen goberna. Entón, que é millor que facer esa demostración de forza e dicirlle ao pobo, aquí quen manda somos nós, temos este magnífico castelo para encerrar aquí a quen faga falta e defendernos tamén de incursións enemigas. Eles, os arcebispos composteláns, elixen para montar o seu castelo na Praza do Tapal. Ten a súa lógica, porque tamén ten unha función defensiva. Agora vamos a ver, a Praza do Tapal a fisiografía está moi desdibuixada por o parcelario actual, pero ainda así vese que é un alto, rochoso, tendelo que imaginar ainda máis pronunciado, con moita rocha, rocoso, é defendido en gran parte polo río e polo mar. E, ademais, era unha zona de control de paso. Nós non sabemos, porque aquí non se fixeron excavacións arqueolóxicas, entón non sabemos que había antes da fortaleza do Tapal, pero, podemos imaginar que habería uns tinglados, uns pequenos almacéns, pouco máis, porque aquí non hai, dada a naturaleza da zona que é rochosa, non hai, digamos, que solo agrícola. O que sí é moi probable, e aí tamén entramos no terreno da hipótese, é que dende tempos inmemoriais, incluso xa dende época romana, é moi posible que aquí no Tapal sí que existise ao menos un posto de control e vigilancia, porque está na desembocadura de dous ríos, este era un punto de comunicacións. Ben, entón, os arcebispos construen. E o que aquí foi construído foi un conxunto estratégico formado por o Castelo do Tapal. O castelo estaba situado onde está o Club de Xubilados e a cafetería do Tapal. Tiña unha torre situada cara a Porta da Peregrina e, ao redor, foron conformándose diversas edificacións, cortellos, edificacións anexas, etc. E todo isto conformaba unha praza rectangular e protexida por unha cerca de pedra. Había dúas portas, unha que daba á Rúa da Peregrina e outra daba a unha praza onde se situaba a igrexa de San Martín, pero non actual, senón tamén é algo que está admitido pola historiografía que previa á igrexa actual existeu unha máis pequena, máis humilde, coa vocación de San Martiño do Sobreiral, porque nesta zona había moitas sobreiras. As portas eran de arcos oxivos e nesta torre se situaba a cárcere da fortaleza. E dende aquí era onde os arcebispos, impartían xusticia, cobraban os impostos, é dicir, gobernaban o territorio. Ángel del Castillo, que é un historiador decimonónico, era unha fortaleza constituída por un recinto amurallado e defendido por unha torre, que en 1526 estaba en parte caída e mal reparada. Entre os anos 1467 e 1469 prodúcese a Segunda Revolución Irmandiña, que, foi unha revolución, digamos, que dos pequenos e medianos contra a alta nobreza, porque estaban exercendo un poder absolutamente avasallador. Os irmandiños de Noia eran labregos, eran mercaderes, eran tamén mariñeiros,
E, entre outras cousas, desmontaron, destruíron as torres de Outes e tamén destruíron a fortaleza do Tapal. Despois da Revolución, levouse a cabo o famoso preito Tavera Fonseca, que, bueno, por simplificar, dá lugar a unha especie de inventario onde se dá conta de todas as desfeitas que fixeran os irmandiños. É un relatorio, pois eso, do que había sucedido. Entón, aí temos diversas testemunhas e algunhas falan do Castelo do Tapal. Entón, por exemplo, un testigo di: era unha casa grande de aposiento, donde se aposientaban los arzobispos cuando a la dicha villa iban, lo cual dice el dicho testigo, que era labrada de cal e canto, e que cree el testigo que no tiene ninguna torre, e que dentro de ella había cámaras e sobrados y salas, y que no ha acordado de qué manera eran labrados dichas casas, había cámaras y sobrados, que no es acordado de más edificación que tengan. Pero, sin embargo, despois hai outras testemunhas que falan de torres, falan da cárcere e incluso falan de cortellos e de grandes habitacións con chemineas. Ben, deste sistema defensivo publicou Pedro Fiaño un esquema. Aquí tendes dous, un de máis detalle que vedes aí, debuxa a torre e describe que é a torre, e ao lado está o castelo, e falei dunha canle. Esta, digamos, que é unha visión máis xeral do que era a fortaleza do Tapal, ca súa torre, ca porta peregrina e ca outra porta a San Martiño. E, rodeando todo isto, había casas, muralla, e isto conformaba, o patio de armas dos castelos medievais. Ben, nós non sabemos cando foi destruído realmente todo isto, o que podía quedar. O que sí sabemos é que, por exemplo, eu atopei un foro do século XVI onde unha persoa afora precisamente un terreo para construir unha casa á beira da porta do Tapal, co cual nos está dicindo que se había porta, pois algo debía de quedar desa muralla. Pero o que é máis interesante é que eu creo que aquí pasou un pouco que despois pasou coa muralla de 1320. Nun momento dado, lóxicamente, xa había esa muralla exterior de 1320. A muralla interior xa non tiña moito sentido, tamén estaría derruída, e o que se fixo foi construir encima do que esa muralla previa tivera delimitado na praza. E estas construcións e esta conformación da praza perdiveu hasta o século XX. Eu creo que nós todos os que estamos aquí non coñecemos, non sei, pero non coñecemos outra plaza que a que temos agora, non? Unha praza grande, aberta, pero, se vos fixades neste plano que de 1907, ves unha realidade diferente na praza do Tapal. Vese que non había unha praza, sino que había dúas. Mirad o detalle. Aí se ve perfectamente. Castelo, que é onde está o Club de Xubilados, porta, esta outra porta, casas, marcando o patio de armas medieval. E por aquí saían, aquí había outra praza, e está a igrexa de San Martiño. Repito, este plano de 1907, entón, pero hai máis. Neste de 1936, dibuixo o mesmo, é dicir, ata 1936, entón, polo menos, a praza de San Martín estaba conformada deste xeito. Non tiña nada que ver co que hai actualmente. Desgraciadamente non sabemos, non temos os expedientes de demolición de todas estas vivendas e non sabemos a data en que a praza colleu o seu estado actual. Temos fotos, esta é unha foto de Ruth Matilda Andersen, e, como vedes, intúyese isto que vos acabo de mostrar no plano, non? Aquí vedes, esta casa sería unha desas que cortan a praza en dúas. Esta era unha gran casa que estaba no Tapal, nun lateral. Nesta foto tamén, vedes, vese aquí este tramo desta como se metía para o interior da praza, marcando ese rectángulo interior. Esta tamén, fixadevos, vese moi claro como enmarcaba a porta de San Martiño, como se metía na praza, quedando solo vista desde atrás, solo podían ver a porta da igrexa, non podían ver a fachada como podemos hoxe ver de San Martiño na súa totalidade. Outra, tamén, que está, xa vos dades conta, esta casa estaría onde están agora os bancos corridos. Aquí queda unha ventana oxiva, quinta que se conserva, onde estaba
o Castelo dos Arcebispos e despois que foi Pazo dos Churruchaos. E por último, non ten que ver exactamente ca fortaleza, pero si ten que ver ca praza do Tapal. E tráxena porque buscando as fotos para esta presentación, claro, se falamos de murallas e fortalezas, falamos de patrimonio. E, bueno, isto ilustra un pouco como cambiou a nosa sensibilidade respecto ao patrimonio. Fixadevos na praza, chea de coches, completamente. Era un aparcadoiro. Unha imaxe que hoxe nos parecería unha aberración, verdad? É que dicir, pois isto, bueno, non foi tanto. Pero que máis ten pecado, porque se vos fixades, hai un camión cargado de bombonas pegado á iglesia. É dicir, non pasou unha desgracia porque non estaba de pasar, pero... Entón, bueno, é como foi evolucionando un pouco tamén, era para mostrar un pouco a evolución da praza hasta o día de hoxe. Bueno, pois entonces, unha vez que xa temos un pouco vista como esta fortaleza se vai desenvolvendo, bueno, pois co tempo, alrededor da fortaleza se vai desenvolvendo a vila medieval. E en este sentido, Pedro García Vidal facendo un análise espacial do parcelario, ve como o desenvolvemento de 3 anéis ao largo do tempo, non? A primeira, o que vai estar en amarillo, sería a fortaleza do Tapal e todo ao seu arredor. A segunda sería o espacio que vedes en azul, que sería un segundo nivel de momento de desenvolvemento, eso sempre en función de análisis do parcelario, de como as rúas son máis estreitas ou menos estreitas, como van facendo aneles alrededor de si mesmas, e o terceiro xa, que sería o verde máis oscuro, que, bueno, xa o espacio que cinguiría a muralla de 1320. Bueno, entonces, en base ás evidencias arqueolóxicas que fomos, bueno, documentando, digamos, ao largo de todo este tempo, desde que se levan facendo excavacións arqueolóxicas no casco histórico, bueno, recollimos unha serie de evidencias que, aínda que son de pouco definidas, fannos pensar que pode existir un nivel intermedio en medio destes anéis que estamos vendo. E, de todas maneiras, este detalle viría a confirmar unha hipótese xa adiantada por Pedro no seu libro da Noia da Memoria, pero que pasa que non coincidiría exactamente con estes niveis, con estes anéis de crecimento que se ven segundo, estudiando únicamente o parcelario. Ora xa iríamos a falar de evidencias arqueolóxicas pouco definidas, isto tamén o quero deixar claro. Bueno, en principio, esta diapositiva que vedes, esta imaxe, é o subsolo, é o terreno natural que encontramos normalmente no casco histórico. A non ser donde aflora en rocha, que en algúns puntos sí que aflora rocha compacta, o substrato de Noia está formado por arxelas, unhas arxelas de formación holocénica que, bueno, son moi claras e moi evidentes. Cando encontramos isto, xa sabemos que aquí, máis para baixo, non hai evidencias arqueolóxicas, porque isto é natural. E, bueno, ademais é moi característico porque ten estes colores alaranxados, un grano moi fino, é moi plástico, non hai dúbida. Bueno, pois en este substrato natural arxiloso foron aparecendo unha serie de buracos, vamos a chamarlle de fosas excavadas en esta arxela e que posteriormente se rechen con unha terra húmica moi oscura, xeralmente, o que nos está indicando o concurso de acción humana. O sea, son excavaciones artificiales realizadas pola man humana que despois se reenchen, posiblemente porque esos buratos xa non foran necesarios ou porque necesitan ese espacio para seguir construindo. Bueno, pode haber diferentes motivos, non? Bueno, a día de hoxe non podemos ni siquiera confirmar a cronoloxía ou funcionalidade de todas elas, pero que tanto a Manuela como a min chámanos moito, estamos continuamente a falar delo, porque xa encontrei outra fosa. E mira ti tal, estamos continuamente a falar delo porque nos chama moitísima atención. E, bueno, se pon a seguinte. Esta é a de... A ver, sí. Bueno, esta, por exemplo, é un único solar, da Rúa Carreiriña, da man do leste. Onde estaba Modes Ernesta, que todos coñeceredes. Pois, bueno, fixádevos, o que vemos en superficie, que non está excavado, é o substrato natural, e hai, bueno, o que nos podemos chamar de un campeiro de fosas, clarísimamente. Estaban recheas por terra oscura.
a veces aparecen materiales, pero son normalmente, o problema que temos é que son materiales moi pouco característicos. Suelen ser tellas, algunha cerámica moi pouco recoñecible. Bueno, en este caso, nós pensamos e estamos casi convencidos de que se trata de barreiras. Serían, pois, como canteiras para recoller a xela que se utilizaría, pois, para aceito de cemento para formar muros, basicamente. Tamén se podría utilizar para olería ou incluso para cerrar os fornos de pedra, non? Se teñen usado de maneira tradicional, pero, bueno, fundamentalmente sería para a construcción. Entón, estaríamos vendo aquí como unha especie de canteira de arxelas. Pero, sin embargo, fixadevos, aquí mapeamos, en este plano de Noia, mapeamos os puntos en donde tanto Manuela, en excavaciones realizadas tanto por Manuela como por min, encontramos este tipo de alteraciones no sustrato. E o que vemos, e aparte, bueno, non todas as que vimos antes na Rúa Carreiriña eran moi definidas, eran buracos, informes, pero buracos cerrados sobre sí mismos. Hai outros que non son así. Aquí, en este mapa de todas as fosas que fomos encontrando, e chamolle fosas por non chamarlle de outra maneira, nos chama moito atención, podedes ver que hai como un anel delas, podes marcar, non, Manuela? Como un anel, hai un anel delas que se centra alrededor, e tamén por esta man, que se centra alrededor do que sería o tapal, a fortaleza do tapal é un primeiro, e a zona máis próxima a él, polo norleste, digamos, por a zona máis chande do terreno. Vale, pois, precisamente, varias destas alteraciones no sustrato pareceronos realmente moi interesantes. Esta é a de Sandilago. Esta é unha excavación de Manuela. Vamos a ver. Era unha excavación no sustrato realizada con sentido transversal á rúa, que se situaba na parte superior da rúa Sandilago, onde era antiguamente Correos. Entón, digamos que cerra a rúa. A súa trayectoria cerraría a rúa. Esa seguinte, por favor. Bueno, esta, pásame a segunda e despois volvemos sobre isto, para que vexan a foto. Non hai unha foto? Sí, mirad a foto. Esta é entre a rúa Suárez Oviedo e a rúa do Curro na parte de arriba do Curro. Xa cando a rúa do Curro se estreita moitísimo e entramos en Suárez Oviedo. Bueno, pois, isto era tamén unha alteración transversal á rúa. Estamos vendo, en este caso, o perfil leste, pero no perfil da outra man, bueno, vemos logo aquí na outra foto de abaixo, continúa, o sea, non ten fin, digamos, na excavación non pudimos ver onde terminaba, non? É transversal á rúa, e ten un perfil, bueno, clarísimo de foso defensivo. Pero de foso antigo, porque, a ver, os fosos xa, digamos, da baixa idade media son fosos con uns perfiles moito máis verticales. Sin embargo, estes perfiles cóncavos, pero relativamente abertos hacia a parte de arriba, digamos, a zona defendida. Aquí a zona defendida sería, na fotografía de abaixo, marcaba Manuel, por favor, a parte de arriba aí, esa zona de aí, eso estaría indicando, se fose un foso defensivo, estaríamos na escarpa, o sea, na zona que subiría contra o que queremos defender, digamos, o interior dun recinto. Bueno, como hipótesis, a ver, realmente os materiales que apareceron non apareceron realmente materiales, algunha tella, pero claro, cando se foi con que se reencheu eso? O que reenche unha alteración deste tipo non ten por que ser do mismo tempo de cando se fixo esa excavación. Pode ser moito máis posterior, o cual tampouco nos estaría indicando unha datación. Pero, bueno, vistos o círculo das fosas, volvemos a marcar outra vez, visto o círculo de fosas, e sobre todo a conformación tanto desta daqui que acabamos de falar, donde remata o Curro, contra o Oviedo Arce, e máis a de Sandilago, e, bueno, algunha destas daqui tamén teñen unhas características moi semellantes. Bueno, queremos deixar caer a hipótesis de que quizás nos estemos encontrando ante unha cerca anterior á muralla de 1320 e posiblemente, bueno, posiblemente non, e seguro que posterior
a todas as estruturas defensivas que estuvo Manuela describindo con anterioridade alrededor do que sería a propia fortaleza do Tapal. Entonces, en principio, bueno, polas súas características, que fose unha cerca de materiales perecederos con un foso na parte de fora, tendo en conta ademais que o terreno hacia fora, digamos, o que sería a expansión da vila é bastante chan, con lo cual aí necesitarían meter esas defensas por esa zona. Non encontramos xa, se vos fixades, bueno, tampouco se escavou demasiado, pero non encontramos fosas por a zona ou alteraciones por a zona, digamos, do sur, sur-oeste, porque en esa zona era unha rocha, era un rochedo elevado, xa non necesitaba quizás erguir ese tipo de estruturas defensivas. E nada máis. Chegamos a muralla de 1320. Bueno, a partir desta cidadela inicial, como vos explicou Lola, a vila foi crecendo mediante estes anéis de que foi expandíndose e a muralla de 1320 xa recolle dentro dela todo esa vila extendida ao longo destos séculos, deixando amplísimos valeiros no seu interior que despois, co tempo, bueno, foronse macizando. Bueno, aquí, en este esquema, nos marcamos onde se fixeron escavacións na muralla, que non sepamos, desto saberán a máis que nós, puderonse facer en máis sitios, pero que non sepamos, escavouse nestes sitios, e, polo tanto, como vedes, ainda queda moito, pero moito por escavar, entón, queda moito por descubrir da muralla de 1320. Bueno, respecto ás características desta muralla, aquí, bueno, podemos falar porque a escavamos e a coñecemos moi ben, a recoñecemos xa de lexo, sempre o decimos. As características principais son as seguintes. É unha muralla moi ancha, é unha muralla que ten un ancho de 2,30 metros, 2,50 metros. Eu estes días estou excavando no Castelo da Rocha, en Santiago, e acabamos de encontrar un lienzo de muralla e é máis estreito que a nosa. Bueno, anda por os 2 metros. Esta era unha muralla, bueno, moi potente. Está formada, como vedes, por grandes pedras de granito directamente extraídas da canteira e solamente lixeiramente desbastadas para dar cara na zona interior e exterior da muralla. Entre estas pedras grandes se mezclan pedras máis pequenas e estaban unidas con argamasa térrea ou arcillosa e pequenas pedras a xeito de cuñas. Como vos acabo de decir, que era unha muralla de moita consistencia, necesitaba un bo asento. Entón, ten isto que vedes aquí abaixo, é unha banqueta de cimentación que lle sale para darlle estabilidade a esa estrutura que logo se desenvolvese en altura. Respecto a estes grandes bloques granitos que vedes, bueno, isto foi, lóxicamente, por unha cuestión económica, é dicir, non se puxeron a labrar sillares de cantería para facer unha muralla, que probablemente se restringirían as zonas das portas. Pero, curiosamente, tamén ten unha función estratégica, ou técnica, digamos, porque está comprobado que o cachote grande absorbe mellor a potencia, por exemplo, dun bolaño de pedra, mentras que a cantería quiebra, ao darlle a pedra, esta pedra, o cachote informe, distribuye mellor, digamos, que as tensións, e é máis efectivo. Aquí está a muralla neste solar, en Malecón de Gasset número 11, unha planta, cando foi excavada por nós. Isto é o estado actual, xa posta en valor e integrada no edificio. Mirade que ten un bo lienzo de muralla. Isto é un dibuixo en Rúa do Forno, unha sección, porque claro, a muralla non iba toda recta, non facía quiebros, pois este é un quiebro. Entón, isto é unha secuencia de muralla medieval, recheo dos malecóns, tajea de pedra contemporánea e tubos xa do século XX. Isto é os restos da muralla que apareceron na Rúa do Forno, nas últimas excavacións que se fixeron agora nas sondaxes co tema que van a seguir reparando a rúa polo tema das portas do mar. Fixemos unhas sondaxes previas e encontramos a muralla na rúa, xa vedes, está desgraciadamente en moi mal estado. Esta é en Malecón número 8, isto escavou no Lola e funde de equipo técnico, esa é unha planta.
Para estudiar a muralla de Noia nós temos unha ferramenta que é fundamental, que é o plano de Simancas. Chamas así porque neste arquivo onde está custodiado. É un plano do século XVI que marca a trazado da muralla, as súas portas e as súas torres. Se facemos o exercicio de superpoñer o trazado do plano de Simancas ao parcelario actual, tendo en conta o importante grado de distorsión, porque o plano de Simancas non está escalado, a muralla iría por aí, tería a seguinte traza. E a arqueoloxía estános a demostrar que é certo, porque Lola escavou aquí, por aquí, verdad, Lola? E aquí atopou, este é o Museo do Mar, e aquí atopamos. É dicir, está máis ou menos por donde o plano marca. Ben, este trazado da muralla estános a indicar, además, dúas cousas moi curiosas. Hai unha nolla invisible actual que está tapada, e esta é unha delas. Como sabedes, os ríos e o mar non van en liñas rectas, fan entrantes, saíntes, fan meandros, non? Como vin outro día unha película que decían Dios non hace líneas rectas. Non, claro, entón vai así. Nos ahora vemos os peiraos que van rectos, pero ese é produto de recheos, pero de forma natural o río non iba así. Entón aquí temos dúas ensenadas importantes, tanto nun malecón como no outro. Era unha zona de resguardo. E entón a muralla iba cinguindo esta zona natural, iba axeitando o terreo, pero o que é máis importante é que iba buscando sempre unha boa zona onde asentarse, un terreno sólido, porque para poder desenvolverse necesitaba estar apoiada sólidamente. A arqueoloxía tamén dounos a posibilidade de descubrir outras cousas curiosas. Por exemplo, que aquí na rúa da Carreiriña había outra ensenada. Cando se fixo o control e seguimento das obras da rúa Carreiriña, descubrimos que ata a entrada da rúa do Curro, tamén a altura do que era isto de Muebles Ernesta, ata aí había unha serie de recheos contemporáneos, hasta 1 metro, 1 metro e pico. Claro, o río metíase aí. E aí a esa altura, a altura onde está a entrada do Curro, aí o terreno cambiaba. Como pasaba no tema do Tapal, agora, por a urbanización, está como moi definida, pero sería unha, digamos, unha costa arriba máis pronunciada a que hai na rúa Carreiriña. E a auga chegaría ata a porta do Curro. E isto ponnos en relación, ademais, con outra cousa moi interesante. Hai unha cousa que se nos olvidou as noieses, desgraciadamente, é que Noia tuvo un pasado esplendoroso. E dentro dese pasado, nós fomos un porto pesqueiro impresionante. Tanto é así que fomos o terceiro porto de Galicia. O terceiro, solo detrás de Coruña e Pontevedra. Entre as moitas cousas que nós exportábamos era a sardiña. A sardiña de Noia era moi cotizada. Hai moita documentación do século XVI onde se ve que tiña sempre, alcanzaba nos mercados nacionales, pero de Castela, do Mediterráneo, precios superiores á sardiña de Noia que calquera outra. Era moi demandada por a súa calidade. Pero claro, a sardiña había para exportala, como exportaban, había que preparala, había que salgala e había que afumala. Entón, como di a profesora Ferreira Priegue, ali na zona do campo de Noia e da Chairza había un auténtico polígono industrial de salgadura, de lagares. Isto era un terreo dos monxes de San Martiño Pinario e de Antaltares que aforaban a xente para construir ali os seus lagares. E xa vos digo, tendevos que imaginar unha superficie enorme dedicada solo á salgadura da sardiña. E aquí tamén, un apunte feminista, é moi agradable descubrir que cando estudias os contratos de foro para poñer lagares, hai moitas mulleres viudas ou mulleres solas que elas fan un foro e montan un lagar. Ben, a salgadura é un proceso, que ten uns residuos moi fortes, non? Cheiros, desechos, e, polo tanto, estaba sempre fora de murallas. Estaba nesta zona e tamén había na zona de Besteiros, pero eso, fora de murallas. Pero, o curioso, tamén había lagares dentro da muralla, pero solo na zona do Curro, na rúa do Curro, que se chamaba a Rúa de Lagares, precisamente. Se vos fixades, a Rúa do Curro é a rúa máis diferente que hai dentro do casco histórico, e aparte de ser moi longo, é unha rúa moi ancha. E quizás, probablemente, sexa por eso, porque era ali donde se situaban estos, eso está constatado, os lagares para a sardiña. E volvemos a enlazar todo isto. Claro, eles viñan co barco, os barquiños, atraían aquí a sardiña, desembarcaban aquí a sardiña, cómodamente, atracaban aquí e xa metían na rúa, co cual, o resto da vila murada
burguesa e de outro tipo, bueno, pois isto quedaba como un pouco apartado e non interfería. Isto é outra ensenada, hoxe, invisible no parcelario e relacionada coa vila medieval. E por último, bueno, chegamos xa ao último tramo excavado da muralla de Noia, e bueno, é especialmente significativo porque, para empezar, está nun espacio público. Entón, iso é importante porque é un espacio, bueno, de todos. E, ademais, permítenos, isto é na sede do Museo do Mar, e, ademais, esta excavación o que nos permite é observar nun espacio relativamente reducido, pero a evolución dun espacio público ao longo de 700 anos, que, bueno, non é tontería. Entón, que temos? Bueno, pois temos muralla de 1320, muralla Gran Laxe, por aquí continuaba a muralla, isto é muralla tamén, isto de aquí, había muralla. Ben, que pasa? Que a muralla, co paso do tempo, lóxicamente, bueno, pois tuvo moitas reparacións, porque, bueno, necesitaba un mantemento. Pero a cuestión é que a partir do século XVI a muralla deixa de ser funcional como elemento defensivo, porque as artes de guerra modificáronse, entón esta non valía. Co cual, pouco a pouco, a muralla en Noia empezou a ser máis algo que estorbaba que algo que a conservar. Entón, pouco a pouco, os veciños empezaron a apropiarse do camiño de Rolda, empezaron a construir nel, empezaron a construir vivendas apoiadas na muralla e abrir incluso ventanas, e temos incluso que no século XVII derrubouse unha torre, a torre que estaba en frente ao Hospital do Santo Espírito, que vería ser ali na zona onde está a ferretería Tucho. Pode ser que en calquer momento, entón, a partir do século XVII, nesta zona de Noia, que tamén é importante dicilo, xa sabedes onde está o Museo do Mar, esa zona é unha zona tradicional de comercio de peixe, sempre estuvo aí o mercado de peixe. Bueno, pois o que había aquí, a xente que había aquí non necesitaba unha muralla para ser defendidos, o que necesitaban era un pequeno peirao para desembarcar o peixe e poder vendelo. Entón, foi o que fixeron. Destruíron a muralla, e cas pedras da muralla construíron 2 muros de contención e artellaron o espacio nunhas placiñas. E, ademais, fixeron un peirao. Espacio que estuvo en uso, pois se podemos pensar que isto se fixo a partir do século XVII, por exemplo, estuvo en uso pois uns 200 e pico anos hasta finais do século XIX, o principios do XX, cando se construiu o malecón, e todo isto volveu a quedar sepultado. E, bueno, aquí tendes esa gran laxe sobre a que discurría a muralla, volvendo ao que decíamos antes, que buscaban sempre fortes puntos de apoio. Esta é unha das praciñas que se articula. Hai un pozo, porque este solar en concreto durante un tempo foi propiedade privada. Despois, claro, como estuvo en uso moitos anos, pois as pedras rompíanse, sustituíanas, pois nun momento dado, pois tiñan aquí unha pedra de muiño e meteron ya. Este é o pequeno peirao que construíron en riba, esta é a muralla, en riba da muralla, e reaproveitando as pedras da propia muralla. E, bueno, xa para finalizar, pois, unhas fotos moi nostálxicas, non? Do que pudo haber sido e non foi, de isto de decir, bueno, que pena que chegamos tarde, que pena, porque aquí temos un lienzo magnífico, non é casualidade, por outro lado, que as fotos que será porque tiña mellor vista, pero os lienzos de muralla que se conservaron a parte das portas máis no tempo foron os que daban ao mar e ao río, porque cumplían unha función, que era como muros de contención frente á crecida das mareas. Aquí vedes todo este lienzo de muralla. Esta foto é moi romántica, non? Co poleiro aí. Esta, non me digades, con ese... Parece un polo bretón ou algo así. Bueno, nada máis.
movemos, non? Sí, movemos. Non, digo, podes deixar a foto... Bueno, pues boas tardes outra vez a todas e a todos. Dicir que, bueno, estou moi contenta de estar aquí por moitas razóns. Primeiro, por ser convidada para participar para honrar a muralla de Noia. Non se me escoita ben. E que, además, que a máscara parece que me tropeza a palabra na boca e ven para dentro. Podo sacala? Sí. Así me escoitades mellor? Vale, estades protegidos e distanciadas. Pois dicía que eso, que estou moi contenta e moi honrada por conmemorar con todos vos, que además está isto cheo, e por desafiar a pandemia, porque tamén é unha maneira de sintonizar un pouco tamén do que temos a diario e retomar un pouco a memoria e honrar un pouco, pois, o esforzo dos antepasados que nos deixaron un legado cultural moi importante. Eu estou moi orgullosa de levar casi 20 anos de arqueóloga de Noia, de arqueóloga municipal. Teríame gustado facer moitas máis cousas, pero o traballo burocrático manda, pero como aquí tedes historiadoras e as miñas compañeiras, Manuela e Lola, que ademais de ser compañeiras de estudos, pois somos amigas desde hai moitos anos, entón, para mí é un placer compartir con tantos profesionais un lugar con un pasado que tivo esplendoroso e que tal vez agora non estemos á altura da memoria do sitio. Eu digo con toda boa intención. Sí. Tamén, bueno, estou contenta. Bueno, son 700 anos de muralla, que son moitos anos. Se o pensamos, deben ser máis de 20 xeracións para atrás, quero dicir, de antepasados nosos. E digo nosos porque os meus bisavós eran de Sobreviñas, aí de Argalo. Entón tamén teño un anaquiño aquí de compromiso con... Non se escoita? Vou chegar así máis... Vou procurar falar máis alto, que non sei falar alto, só para berrar e... Digo que tamén, pois, alegrome moito de estar aquí por estar no Casino de Noia, porque é volver a darlle vida ao casino, que era un edificio que representa o modernismo da vila. Estamos falando de época medieval e do antigo, pero tamén temos a cultura máis recente, e de grandes arquitectos que deixaron aquí pegada arquitectónica en Noia, como sabedes, como Antonio Tenreiro, Leoncio Vescansa, e o mesmo Palacios, Antonio Palacios, coa central do Tambre, nada menos, o considerado Gaudí de Madrid. Parece que non foi profeta na súa terra, tamén tuvo que ir fora. Iso é algo que... E tamén porque este era o Casino de Caballeros, que temos que entender que responde a unha época e o que foi, porque todo o pasado foi máis ben de caballeros e hoxe estamos unhas damas. Entón tamén, 3 damas arqueólogas, e tamén era un pouco para rendir homenaxe ás que non tiveron voz, que hasta moi recente non foi posible. Entón, que os tempos muden nese sentido está ben. Para unhas cousas hai luces e sombras, entón, vais así. Bueno, eu como elas xa contaron o da muralla, das excavacións, estou falando palí, tamén estades palá. Vou me poñer así frontal. Como elas falaron moi ben e xa, además, noutras conferencias sempre se comunicou e está aquí, bueno, a Grafocho, está aquí Pedro Vidal, están outras persoas que a mellor non coñezo eu e disculpas porque como ando aos asaltos así por Noia, pero hai moitas persoas que saben teñen moita información de Noia, entón eu non estou tanto para divulgar como para aprender. E no que levo aprendido moitas das cousas, razonamentos propios e propostas propias que algunhas fructificaron e a maioría non, por moitos motivos, pois son consecuencia deste saber xeral de todos vos e de todas vos. O que eu quería falar da muralla,
lle chamo, o que vos quería comentar, que só vou de saber, pero para refrescar, e ao mellor algunhas cousas, era, lle chamaba eu, a vida entre murallas, porque vivimos nunha vila, ou vivides nunha vila, que cercada, entre muros, e hai intramuros e extramuros, o sea, os de dentro e as de dentro, os de dentro e as de fora. E iso se percibe ainda hoxe no parcelario urbano, na forma de moveros, na forma de andar. Ainda que non haxa muralla física, porque, como decía Manuela e Lola, e as estades vendo, os alicerces da muralla, porque a veces pensamos que esa era a muralla que estaba vista. En parte sí, pero en parte no. Eso que penetraba dentro, porque, como elas explicaban, isto é un afloramento natural, un rochedo, e logo con barro, con lama, o sea, arxila, e era un terreo que sobresaía sobre a ría. Por tanto, tiña unhas condicións de defensa naturais que interesaban, como elas explicaban, sobre todo nesta época medieval, por unha serie de motivos. Entón, a trama da muralla permanece invisible, pero todos intuímola, na forma de movernos e na forma de andar. Eu digo, hai murallas que como un milagre permaneceron, hai algunhas que chegaron ao século XX e XXI. Por exemplo, a de Lugo, nada menos, e ademais unha muralla romana, con adición seguramente, pero hai aí unha muralla. Porque as murallas, chegado ao século XIX, pois era unha estorbadeira, porque estaban comprimindo un espacio que había un desenvolvemento urbano que quería outra forma de vida. De aí que se derrubaran no século XIX, sobre todo, e algunhas chegaron ao XX. Vou contextualizar así un pouco mellor con outras murallas e outros sitios, porque que os coñezo personalmente, o que eu estou vinculada personalmente, ou simplemente me gusta. Outras murallas medievais que tamén desapareceron son as da vila de Pontevedra, que foi unha vila en época medieval e como noia, ou cunha categoría importantísima e tamén relacionada neste caso co mar e coa ría, porque esas son outras murallas. A de Lugo é unha muralla terrestre, a de Noia é unha muralla de ría e de mar. E iso é importante tamén. Aparte que saber a importancia dos gremios de mareantes, que sabedes todos que eran, eu son da Coruña, ou era da Coruña, xa non sei onde son, pero o gremio de mareantes era importantísimo na cidade. De feito, Coruña era unha ínsula, non era, pasaba o mar dun lado a outro. Eu teño conciencia de ser de illa. Ademais da de Pontevedra, hai outras murallas, por exemplo, como a de Betanzos, tamén, que, se todos coñecedes Betanzos, me imagino que sí, ainda vedes algunha porta da muralla da de Betanzos, que é outra vila que infelizmente perdeu bastante, a pesar, se continúa sendo preciosa, pero, bueno, estaría ben que lle aplicaran tamén un plan especial ou algo que puideras continuar a recuperar todo o que ten a vila de Betanzos. E con Betanzos vos vou dar unha anécdota relacionada con Noia. E non sei se vos, a mellor sonavos, que polo menos hai xusto 200 anos, 1820, a xente chamáballe a unha zona de Betanzos que está perto de a Fonte da Unta os soportais dos Noeses, que era polas de Noia. E de onde viña isto? Isto é unha nota dun cronista de Betanceiro. Pois resulta que por un litixo que, como sabían todas as vilas, que a xente, que somos moi litigantes, as panadeiras de Betanzos, a xente, o vecindario, queixábase de que as panadeiras que vendían nos soportais metían moito barullo, porque rifaban entre elas, había broncas e berros e esas cousas que xa sabemos. Entón, decían que metían moito barullo. En cambio, decían, pois, os mestres de obra prima chamados noeses levan desde centurias atrás, acudían a ejercer su oficio de obra prima Betanzos procedentes de Noia e o seu contorno. Nunca, decían, como non dispuñan de local propio, instalaban para recordar estas murallas e esta maneira de vivir entre muros. Nomes evocadores da cerca medieval, que tamén os ten Santiago de Compostela, que ten murallas entre cercas, que a veces non somos quen, non nos decatamos, porque como é unha relación familiar e doméstica coas rúas e coas cousas, non nos damos conta, pero a toponimia é fundamental, é un patrimonio en si mesmo que nos está a falar e que nos estamos vocalizando e verbalizando e que nos está falando da historia dos lugares. É moi importante preservar
a toponimia, tanto no rural como no urbano. No caso dos nomes milagreiros de Noia que permanecen, que mantivéchedes, pois os relativos ás portas da muralla. A porta da vila, que era a porta principal de Noia, a porta monumental pola que se entraba, a porta da Peregrina, o porta da Torre da Peregrina, que xa sabedes onde é a Peregrina, porque estaban en torres, ali eran portas torreadas da muralla. A porta da Laxe, a porta da Condesa, a porta bombardeira, que fai alusión a unha bombarda ou catapulta que lanzaba os volantes, o poxilgo da Peregrina, un poxilgo é unha porta menor, unha porta secundaria, no caso cando había pestes, e aquí entramos en pandemias, que direi tamén algunha cousa, porque temos xa callo con eso, non é unha cousa de agora, por donde lanzaban os mortos pa fora, cando había pestes, por eses poxilgos, era cando se abrían esas portas. E temos hospitais, Hospital do Espírito Santo de dentro e Hospital do Espírito Santo de fora. Tamén hai corredoira da dentro e corredoira da fora. Como vedes, constantemente se está aludindo dentro, fora, o sea, o que era dentro da muralla, fora da muralla, o que era dentro da vila e era fora da vila. Por iso esa homenaxe da muralla de Noia sigue vixente e o podemos aínda cada día, diariamente, rememorar desa maneira. Ben, ademais falábamos da muralla e o mar, como moi ben se ve nesta foto, por iso dixen de deixala, e a muralla e a ría, como porto de mar. E como porto de Compostela, porque Noia está vinculada a Compostela dunha maneira profundísima. De feito, creo que tiña aquí, sí, unha cita de Ramón Otero Pedrallo, que creo que deu unha conferencia aquí, precisamente, onde estamos, e decía, chamaba Noia a Pequena Compostela. Dicía, é Noia unha pequena Compostela, posúe o cemiterio máis saudoso quizáis de Galicia, e algo de Florencia parece palpitar nas súas moradas do século XIV. Efectivamente, como unha pequena Florencia, como unha pequena Compostela, porque era o porto de Compostela. E claro, falaban elas tamén de cando foi fundada, cando foi como vila arcebispal, coa Carta Puebla do 9 de abril de 1168 de Fernando II, cando se dá licenza ao arcebispo para edificar aquí un burgo. Un burgo no porto de Noia, que dice Porto do Apóstol e non de outros. Entón, hai que ter en conta isto porque a comunicación con Compostela e a entrada de todas as mercadorías que entraban pola ría, hai que ter en conta que tiña máis calado, claro. Era importantísima, foi importantísima noutros tempos, porque o trafegar con mercadorías e o desprazamento por mar era moito máis fácil e seguro, a pesar de piratas, corsarios, normandos e outras servas do monte, non do mar, que por terra. Porque os camiños, cando nos consultamos documentos históricos, os camiños reais mesmo que tiñamos en Galicia, estaban fatal. É dicir, era moi difícil que as caballerizas, que os carros chegaran ben aos lugares, ás veces se desbarrancaban polos camiños, había unhas fochancas horrorosas e había moitos bandidos. A xente cando iba ás feiras, e iso ao mellor non vos resulta tan extraño, tampouco, asaltaban as persoas. Entón non era, e pos estranxeiros e pos peregrinos. De feito, os hospitais, cando aquí falamos do hospital de dentro e do hospital de fora, non nos referimos tampouco aos hospitais de curar, que isto hai que explicarlo porque ás veces damos cousas por sentada e non o son. Son hospitais de recibir e de acoller a xente para darlle cama, para darlle... Sí, no mellor en algún caso algunha cura, pero son albergues. Entón, Noia tiña eses albergues, que hoxe non ten. Falaba entonces de que Noia era unha vila relacionada con Compostela por ser arcebispal, e un dos arcebispos, que, bueno, sabedes aquí, por Pedro, por Agrafoxo, Berenguel de Landoira, famosísimo arcebispo, foi o que tivo o privilexio real do rei para dar a concesión para que os veciños fixeran a cerca medieval. Como dicía Manuela e Lola, a cerca é sinuosa, a muralla, por eso que elas falaban, porque o río é sinuoso, e porque seguramente a cerca non era construída dunha vez como entendemos hoxe, unha muralla. Hoxe facemos as obras, e os sabedes, bueno, arquitectas que estades aquí, urbanistas, que
que hoxe se acomete unha obra e faise toda de vez. Bueno, toda de vez e leva tamén o seu tempo. Xa sabemos os da licencias, os permisos, patrimonio, ese é o castigo desta era. Pero finalmente va toda con un plano e faise. Non era así daquela e a veces eran os propios veciños que iban facendo a pedazos a muralla. Pola súa propio interese, claro, unha vez dada esta concesión, pois iban facendo. Entón, nun lado, como decía Manuela, pois era cachotería. Hai zonas que son blocos grandes, hai outras que teñen máis barro, outras que... Pois era porque fora así feito. O sea, unha obra manual é unha artesanía, unha muralla artesana, feita a man. Outra cosa importante que quería remarcar é o Camiño de Santiago, por ese vínculo que ten Noia como vila xacobea ou vila compostelá, que sempre quixen que non é que fora así, non é que sexa unha teima, que é unha realidade histórica, que Noia, e vos direi algunhas cousas por qué, e por qué Otero Pedrallo decía que era pequena Compostela. Porque o Camiño de Santiago atravesa a Praza do Tapal. O Camiño de Santiago, como sabedes, que ven desde San Marcos, estaba a Capela de San Marcos, entra polo Traba, que é a zona máis abandonada xe de Noia, e era a entrada antiga, a porta de entrada e saída por terra para chegar á vila, está a Ponte de Traba, toda a zona dos muiños, as curtidurías, e bueno, o Camiño de Santiago, pola corredoira da fora, entraba pola porta da vila e logo atravesaba a Praza do Tapal, iba a Peregrina e pasábase a Ponte. O sea, é importante, eu alguna vez creo que propuxera incluso que se notara no Tapal, de alguna maneira, como marcamos a levada de auga, que é outra cosa importantísima, porque Noia non tiña auga dentro. É dicir, podes facer unha... ou tiña escasamente, eu dubido, polas fontes que hai. Todos sabemos que elas excavaron, que son levadas de auga. Levada é unha denominación antiga, exclusivamente portuguesa e galega, que significa acueducto, que sería a palabra culta e a palabra popular levada de auga, porque é levar a auga. Conducir a auga significa. E hai nada menos que esa extraordinaria elevada que ven desde a Devesa do Rei, que son 2 kilómetros e pico, o sea, 2000 e pico tubos de cantería para que esta vila que estaba cercada e amurallada, xente tivera, se non houbera auga non había Noia. O sea que por eso tamén se lle deu ese carácter de monumento aquí na Rúa do Asesino, aquí onde estamos, para que se pudera ver, necesitaba estar limpa e non está, para que se pudera ver e facer unha homenaxe a esa levada medieval que o fixeron os vosos antepasados con moitísimo esforzo e que funcionaba hasta o século XX. Así chegaba a auga a Noia. A parte Noia, unha cosa que admiro e que me gusta moito, sempre cito, noutros lugares, que aínda hai desas fontes. Aínda hai desas fontes da vila, as fontes rurais, as fontes da vila, iso é moi bonito porque a auga é a fonte de vida e agora sabemos máis co cambio climático e todo o que está pasando. Temos que mimar moitísimo a auga e os lugares da auga. Ben, bueno, falei deste Camiño de Santiago que entra na vila, pola muralla, da Porta da Peregrina e a Porta da Vila, e das virxes. Tiñan unha advocación a unhas virxes, esas portas. Tiñan ese carácter sacro, porque de alguma maneira, e todas sabemos, e o sabemos polos petos de ánimas, aquí entra a parte da antropoloxía e de etnografía, que é eu, bueno, é o que máis me gusta, e no que levo traballado moito, están sacralizadas esas portas. É unha maneira de bendecirnos ao entrar e bendecirnos ao sair. Unha maneira, probablemente, xa se fixera antigamente antes da cristianización, pero a cristianización recolle esa maneira bendita ou abenzoada de entrar e salir nos sitios, de que teñas unha boa entrada. A porta da Torre da Peregrina, que foi demolida en 1842, hai documentos no Arquivo Municipal, que espero que algún día, a ver se os meus ollos ven, hai un arquivo histórico para Noia, para poder investigar todo eso, que elas podan investigar e que a xente nova poda vir, porque é un tesouro verdadeiro de coñecemento. A porta da Torre da Peregrina tiña unha fornela onde estaba metida a Virxe da Peregrina, que contan que apareceu nos alicerces da ponte medieval, da Ponte Grande. Isto comparte con outros lugares, non é exclusivo de Noia. Se conta moitas veces, tal vez teña que ver con alguna divinidade femenina anterior
que tivera que estar, porque aquí hai unha confluencia de varios ríos, como sabedes, é probable que poda haber un culto anterior antes de que houbera aquí a vila medieval de Noia, bueno, de San Martiño de Sobreiral, que comentaba tamén Manuela. Entón, hai estas divinidades femeninas cristianizadas, en este caso coa Virxe da Peregrina, que además é peregrina, de novo referencia a eso, e esta Virxe, bueno, ten un culto, unha novena e unha procesión, que penso que seguides facendo, non? Unha festa. Antes tiña unha festa que creo que en 1954 deixou de conmemorarse e logo se fai unha procesión, isto sí, o segundo domingo de agosto en San Martiño. Non sei se se monta un altar e faise algo, se sigue facendo. Se non, eu animo a que se faga. Eu vou á procesión, incluso. Sí. Bueno, e logo está o Poxilgo da Peregrina, a Porta da Peregrina e Poxilgo da Peregrina. É dicir, que tedes unha peregrina importante, recuperádela. A Porta da Vila, porta principal, como sabedes, que está aí, ainda conserva o nome, pois está nunha encrucillada do Camiño de Santiago. É a porta máis monumental, era a porta máis ostentosa, tiña un frontispicio, tiña escudo de armas, isto sábese polos documentos, tiña unha torre medieval, tiña unha porta oxival, e estaba baixo a advocación de Nosa Señora da Asunción, que se celebraba o 15 de agosto. Aí parece ser que ainda en 1677 ainda se decía misa na capela, pero xa en 1792 o altar xa estaba ruinoso. Ese era abandono, que tamén falan elas, de como a muralla perdeu despois a súa carácter defensivo, porque claro, pero as murallas para que? De que se tiñan que defender? Pois desto que falábamos. Inicialmente, se nos remontamos ao século, a época alto medieval, ao século XIII, ou máis sobre todo no XIV, na Praza do Tapal, onde falaba Manuela, sería o primeiro lugar fortificado. Ese era un solar de Ruiz Soga Mariño de Lobeira, dun cabaleiro. Entón, aquí entramos naquela Galicia que temos que vincularnos e poñer a conciencia naquel momento en que había señores feudais, como falaba ela, que estaban constantemente enfrontados polas terreos, polos vasalos que tiñan, porque amparaban a xente, neste caso a un vecindario seguramente pescador e mariñeiro de Noia. Entón, entre eles mesmos, aparte de haber cos arcebispos e o poder eclesiástico, entre eles tiñan moitas disputas. Ainda temos hoxe, por parroquias. Eran como clans, e estaban sempre... Podía haber casamentos entre eles, pero a súa vez había rivalidades, loitas de poder. Ruiz Soga Mariño de Lobeira estaba protegido polo arcebispo Berenguer de Landoira, chegou a ser pertigueiro da Igrexa de Santiago, pertigueiro maior, que era un cargo moi importante. Entón era man dereita do arcebispo e enemigo dos cabaleiros dos Deza e dos Churruchao. Churruchao ou Torrechao, porque aí hai unha deturpación do nome. Segura eran Torrechao. Cando quedou desamparado polo arcebispo, porque Noia o que facía era acoller os arcebispos composteláns, que eran mal queridos en Santiago, polos burgueses de Santiago, os nobres de Santiago. Entón, Noia era como ese lugar hospitaleiro para os arcebispos onde podían... Entón, beneficiaron a Noia sabemos, ahora vos direi, coa Igrexa e todo isto que xa sabedes da bonda, ademais, por outro lado. Entón, o Tapal era outra cousa que quería recalcar, que o mellor xa sabedes tamén. Aí temos que atender a ese nome, outro nome que nos está falando da muralla. Tal vez o primeiro nome. Porque Tapal significa, como en portugués, tapada. Unha tapada é unha cerca. Entón, a Praza do Tapal, en galego, e aparecen en documentos antigos, cando se fala de tapadas de lugares, é un sitio cerrado sobre sí. Eu teño outra hipótesis que tamén a digo aquí, que foi como colaboro moito con historiadores portugueses, nunha visita que fixen a Monsao, hai moitos anos, falei coa arqueóloga do sitio, porque non sei se sabedes, pero Monsao ten a Praza do Curro. E entón pregunteille se eles tiñan documentos, porque lle vía similitudes a praza, incluso do propio Monsao, rebuscando un pouco na historia medieval, con Noia. E díxome que o curro significaba, e como seguramente como compartíamos a mesma historia e cultura,
é o camiño de armas para ir ao castelo. E eu penso que iso é igual que en Noia. Que este curro de Noia, independentemente de que poda ser tamén curro no sentido que posteriormente tivo, como curro de animais, como se facían as touradas e tal, antes foi un curro de cabalos donde se facían os exercicios de armas os cabaleiros do tapal, do cantón do tapal, que cantón é unha palabra que significa parapetos, todo coincide, porque chamábase, cando aparece nos pleitos no século XV, dicen cantón del tapal. Entón, todo parece que casa un pouco, que é posible que tuveramos unha fortaleza de Ruisoga de Lobeira con un curro por donde subirían, se vos fixades, o lugar de acceso, que sigue sendo, a Praza do Tapal, logo o Camiño de Santiago, e aí farían exercicios de armas. De aí que hoxe en día sexa lugar de feira, de aí que se fixeran as touradas, de aí que sexa un epicentro da vila, onde ferve todo, e sigue fervendo. Ben, a Ruisoga de Lobeira, como sabedes, foi axusticiado por desobediencia ao rei, e entón, bueno, o que pasou, foi degolado en 1352 na propia praza, iso forma parte da memoria daqui, e sepultado en Bonaval, en Santiago, e a casa comprou no arcebispo, e aí empeza o Pazo Arcebispal, o que é xa Vila Arcebispal e o que se coñece como a fortaleza do Tapal. Se me ocurriu, como estive mirando e tiña datas, que temos outras efemérides que apunto porque sei que se poden celebrar ou simplemente os recordamos aquí. Por exemplo, hai agora no 2020 555 anos que Bernal Eáns Moscoso da Casa de Altamira asaltou a vila de Noia e prendeu o arcebispo Alonso II de Fonseca. Podemos conmemoralo tamén. Sí. Algunha máis que vamos ir vendo. Tamén, a parte dos 700 anos, claro, da muralla. Bueno, se celebraron outras cousas aquí en Noia tamén relacionadas. Habería cousas que se poderían decir, pero, bueno, sobra. O que sí, decir que Berenguel de Landoira celebrou o seu primeiro sínodo aquí, reedificou a igrexa de Santa María, que está extramuros. Santa María está fora, teríamos San Martiño dentro e Santa María fora. Santa María nova, porque antes habería outra, ou antes habería outro en San Martiño, e por iso aquela nova, igual Santa Mariña era aquí. Eso se saberá. De momento é a preciosa igrexa de Santa María, con este cemiterio fantástico único en Europa, que eu fagolle moita propaganda, coas súas laudas sepulcrais. E tamén hai que entender que as cousas extramuros era importante ter un camposanto dentro de murallas. Hai que pensar que, ainda que había dentro das igrexas, porque antes se enterraba dentro das igrexas, hasta Carlos III, hasta o século XVIII, que se empezaron a facer os cemiterios fora. Pero Santa María clarísimamente xa ten unha necrópoli antiquísima, que escavou Xepe Torres, e da que hai información moita e esperemos que haxa máis. Bueno, ali están destivadas, como sabedes, Pero Bochón, todos os personas de Abolengo de Noia, e o seu cemiterio gremial. Pois teño outra efemérides, 655 anos de ser consagrada, de 1365 a 2020, se non calculei mal, podíamos celebrar tamén a consagración de Santa María Nova. O sea, que tedes para consagrar, Queda pouco, que vamos a chegar a decembro. Bueno, a igrexa de San Martiño, como dicía, estaba dentro, está as partes que ten que ver, a parte do Camiño de Compostela, está inspirada no pórtico da catedral, polo tanto, hai moitas referencias escultóricas ao peregrino, en moitos sitios, además, como sabemos. Que máis? Outro vínculo extramuros é o barrio dos Cuncheiros, que ten relación tamén con Santiago, ou coas peregrinacións, que está aquí o barrio dos Cuncheiros. Bueno, o que falaba Lola. Na enseadiña esa da Carreiriña, aí xunto ao Espírito Santo, eran artesáns. Quenes eran os cuncheiros? De onde ven? Eran os artesáns que se encargaban de facer as insignias que lle chamaban, que eran as cunchas en prata ou en outros metais, que identificaban os peregrinos,
que o santificaban, ou que de unha maneira te protexían e que levaban como lembranza despois aos seus países. O rei Afonso X, precisamente, fixo un privilexio exclusivo a Compostela para que só en Compostela se puderan facer estas insignias. Porque, claro, en todo o camiño francés, non sei no portugués, en todas as vilas, claro, salían artesán facendo cunchas. E Noia tamén. Pero quizás Noia estaba máis autorizada, eu creo que sí. De feito, no catastro da Ensenada aparece un home fabricante de cunchas. Perdón, porque a veces damos cousas por feito. O catastro da Ensenada é 1752. O sea, nese ano aínda había un cuncheiro facendo cunchas para os peregrinos, para Santiago. Despois, o que falaba dos hospitais, o do Espírito Santo de afora e o do Espírito Santo son do século XV. Temos unha efemérides triste, que esa se conmemora no 2021, que son 40 anos do derrubo do Hospital do Espírito Santo de fora. Triste derrubo, a porta tedes dentro do Concello, esa porta oxival tan bonita. E que foi, desde o século XV hasta 1981, foi hospital de peregrinos, foi asilo, foi hospicio, foi cárcere, foi moitas cousas, e agora é un aparcamento de coches e de contenedores. Ainda se pode recuperar, eu teño en mente, se é posible, facer alguna proposta que sería moi bonita para recuperar aí o lugar. Ben, o Hospital do Espírito Santo de Dentro é de 1476, foi dotado por Ares Gómez de Guisamonde no barrio dos Lagares, que decía Manuela, o que é a Rúa do Curro, que era dos Lagares de Peixe. Era o barrio dos Lagares, e como lle chamaban a Chaínsa? Tiña un nome, algo dos Lagares tamén. Eu sei, hai documentos do século XVII que fala que ali se escabechaba ostras para a corte de Madrid, o sea, que ademais de que salía moita cousa, era como o suministro da corte madrileña na Chaínsa tamén. E outra parte de Noia, outra banda do río, que hai que ter en conta. Bueno, este hospital do Espírito Santo de Dentro, que tiñamos aí a oficina de rehabilitación, ademais, estábamos dentro de murallas, eu sentíame moi ben dentro da muralla, porque tes unha relación cos veciños e cas veciñas máis próxima tamén, e porque estás nun edificio histórico que lle das un pouco de sentido a traballar coa historia, coa arqueoloxía, coa memoria. Primeiro foi o hospital, despois foi escola de gramática, porque o anexionaron ao hospital de fora en 1594. Aí temos que recordar ao escultor Felipe de Castro, porque el no seu testamento, Felipe de Castro, que era daqui, como sabedes, escultor do rei, deixou no seu testamento rendas precisamente para sustentalo como colexio no século XVIII. Este testamento ubino que está na biblioteca en Santiago e, bueno, pois é moi meritorio, desde logo, que Felipe de Castro deixara eso para a escola de gramática, para a formación dos noieses. O ano pasado se conmemorou os 425 anos da Escola de Gramática de Noia. Outra efeméride. Podemos estar todos os anos celebrando efemérides de cosas importantes de Noia. Dicir tamén que elas xa comentaron o dos alfolís de sal, a importancia da sardiña e de toda a pesca de Noia, non só con Compostela, por onde entraba todo o peixe, había que pagar unhas tasas, sino con todo o territorio, con toda Galicia. Os dezmos que había que pagar aos arcebispos pola pesca de congros, sardiñas, fanecas, pixotas, que son pescadas, o que pasa que aparece co nome así en época medieval. Tampouco debemos esquecer a compra de Noia por un comerciante xenovés, Baltasar de Lomelín, que pasou Noia durante un tempo, hai 435 anos, outra efeméride desde que se foi comprada Noia por un xenovés. Quería, que non vos quero enredar moito máis, decir tamén, empecé con unha cita de Otero Pedrallo, con outra de Murguía, do seu libro Galicia, que dicía en 1888: «Pocas poblaciones en Galicia conservan mejor que esta de que hablamos, Noia,
su antiguo aprecio y viejas tradiciones. No las hay tampoco que más claramente indiquen sus pasadas prosperidades, así como la posibilidad de otras nuevas. Algunas hay, algunas posibilidades novas hai. Por poñer un pouco en contexto a muralla e o que estamos a vivir hoxe co tema da pandemia, o resultado, consecuencia dunha globalización. Antigamente había epidemias, resultado dunha localización, e que as murallas tamén eran unha trampa. Todo ten as súas luces e as súas sombras, porque as murallas tamén cerraban e confinaban. Entón, hai documentos, me parece que además en Noia nunha destas pestes que houve no século XIV, creo, quedaran 300 veciños, me parece. No? No 16, quedaron 300 veciños, o sea, era algo bastante terrible, moi terrible. Entón, isto por que o digo? Pois porque o recurso que había naquel momento estaba relacionado, e tamén quero falar desto porque é algo que me parece moi importante, coa atención ao ben morrer. Porque aquí tedes a Confradía dos Clérigos da Concepción, que é do século XIV, antiquísima, que eran se dedicaban ao oficio do ben morrer, o sea, de acompañar a xente a xente nobre e a xente pobre, porque había unha angustia vital en determinados séculos cando había estas epidemias. Entón, as mandas testamentarias dos nobres, por exemplo, no século XIV, era no momento da morte, ante un ideal de humildade que os franciscanos, por iso está o convento de San Francisco aquí, que foi trasladado desde Sueiro, como sabedes, aquí a Extramuros. A súa vez tamén eran criticados estes conventos e estas construcións extramuros, porque decían que cando viñan invasións ou enemigos se fortificaban aí. O sea, todo ten a súa parte positiva e negativa, non? Tamén. Pois, o atención polo ben morrer dos clérigos recibían doazóns dos nobres en misas, por exemplo, tiñan que facer funerais, requiens, misas solemnes, procesións solemnes, acompañar, velar, que ven de vela, que é outra cousa que eu tamén reivindico, as velas, porque hai un simbolismo da luz que se está perdendo, porque está todo electrificado. E entón, velar e o velorio, cando facemos o velorio a un difunto ou unha difunta, os velorios son poñerlle velas, poñerlle luz, unha luz que acompaña, unha luz que alumea para facer ese tránsito. E a parte de que os clérigos da Concepción, bueno, además hai uns libros fantásticos e uns estudios que a mí me parecen impresionantes aquí en Noia sobre a Confraría dos Clérigos e todo. A misión caritativa cos pobres tamén consistía en aqueles que non tiñan recursos, tamén acompañaban na boa morte e tamén recibían o seu enterro aí en Santa María. E había a pitanza, que era un banquete como memorial funerario. Isto é curioso porque se mantivo hasta o século XX, de facer unha comida o día do funeral en honra dos mortos. Non sei se a Murguía, que creo que nomea que incluso en Noia facíanse sobre as sepulturas, o sea, no mesmo cemiterio. Isto é moi pagán, pero é moi interesante. E logo non hai que esquecer que tamén que se facían peregrinacións por curación. Aquelas persoas que estaban doentes facían unha peregrinaxe, ven a Compostela, sobre todo, en que a facían en vida se podían, e se non se encargaba un familiar de facer esa para obter a curación desa persoa que estaba doente e non podía. Bueno, era un último apunte para un pouco tamén relacionar todo isto co tema da pandemia. E, bueno, que eu estou feliz de que no 700 aniversario da muralla de Noia pois estar aquí para decilo, de facer un homenaxe ao esforzo dos antepasados, porque construíron a man esa muralla, de recoñecela. A miña intención era vincularnos con ela a través do que non se ve, pero que se intúe, que decía que todos sentimos, é unha cousa emocional, andar por Noia e saber, e a ser posible ver, se poden deixar a vista os restos cando é posible da muralla e de outras cousas, porque se nos vinculamos cos lugares
con este recordatorio que os fixemos aquí de estes elementos e moitos outros, e os oficios e tanta cousa, adquirimos unha conciencia. Se adquirimos esa conciencia, adquirimos un respeto que se va diluindo cada vez máis. Además, hoxe somos todo tan tecnolóxico que perdemos eses vínculos, cada vez estamos máis distanciados e además ahora físicamente. Se hai respeto, entonces hai garantía de preservación e de continuidade. Os que veñan coñecendo é como é a única maneira de preservar. E pola miña parte, como arqueóloga municipal, estou encantada de poder axudar e no que seña. E o único que se necesitaría a veces non é cuestión de cartos, sino de confianza, de ter confianza nas persoas que traballan aquí, porque moitas veces é de forma... E os historiadores, sabedelos ben, as historiadoras, é moito tempo empregado con resultados ás veces escasos ou pouco valorados, e moitas veces preservar ese patrimonio tamén non é moita cuestión de diñeiro, sino de esa conciencia, de saber planificar e, sobre todo, de manter. Porque se non hai un compromiso de mantemento, como vemos, cando se fai actuacións, o deterioro é peor. Eu tiña aí unhas fotos, pero non as vou poñer porque xa estamos máis que fartos de estar aquí sentados, pero que se ve como se fai un esforzo en poñer algunhas cosas en valor e se abandonan. Entón, aí necesitamos implicación de veciños, da xente, porque antes as cousas eran máis comunitarias, o que pasa que xa temos dabondo co que temos en riba. Por exemplo, a porta de San Martiño foi financiada polos veciños, sostedes vos. Eu petei a todas as portas, nunca mellor dito, de fundacións, de sitios para poder conseguir financiamento e non houbo. Igual que as fixeron en 1895 os vosos antepasados, as portas de San Martiño, pois vos as restaurastedes. Entón, hai un compromiso e non sempre fostedes neso, e se ven este aforo que hai aquí, que se ve de xente por enriba da pandemia, porque o presencial é importante, dentro do posible, e que teria que haber ese compromiso municipal, político e veciñal de manter os lugares, de telos limpos, de telos arranxados, de sustituir as cosas, de que non haxa vandalismo a ser posible. E estou falando xa dentro da vila, que é moito máis doado que non ocurran esas cousas. E que haxa unha limpeza continua cando se teña que facer, porque senón a imaxe é contraproducente para todos. E nada máis. Moitísimas gracias. Escoitando moitas cousas moi interesantes, pero evidentemente eu necesariamente teño que ser breve. En primeiro lugar, quero parabenizar aos compañeiros e as compañeiras do BNG de Noia por conmemorar deste xeito, porque hai moitas maneiras de conmemorar unha efeméride, precisamente, calquera cousa, non? Bueno, pero por conmemorar deste xeito, é dicir, con unha charla superinteresante, con tanta xente aquí presente, o 700 aniversario da Muralla de Noia. En segundo lugar, quero parabenizar, dende logo, as ponentes, porque, bueno, eu falo por min, supoño que moitas e moitos de dos que estades aquí vos pasará un pouco o mesmo, aprendemos unha chea de cousas, aprendín unha chea de cousas, pero o que é máis importante, de un xeito moi claro e moi ilustrativo, non? E, en último lugar, aínda que non necesariamente tiña que ser así, quero vos parabenizar a todos e a todas vós por ter asistido, non? Porque cantas veces non nos pasa que sabemos máis do acueduto de Segovia, da súa historia, de por que está ali, de como se fixo, de como se recuperou, etc., ou da Alhambra de Granada, ou de calquera outro monumento patrimonial que hai polo Estado adiante, ou incluso por outros lados fora do Estado, e apenas sabemos ou coñecemos a nosa propia historia e o noso propio patrimonio. E máis, non só a veces non o coñecemos, sino que aínda coñecendo, e aí admito efectivamente
que temos moita responsabilidade as persoas que estamos nas administracións, pero tamén, en xeral, o conxunto da veciñanza, aínda coñecendo a veces a historia ou o monumento concreto, o castro, ou, en fin, o elemento que sexa patrimonial, aínda así, non somos quen, porque non existe ou non temos a conciencia necesaria para traballar pola súa preservación e contribuir efectivamente a que ese patrimonio, sexa cal sexa ese elemento, non desapareza, porque, como ben decía aquí unha das poñentes, ese patrimonio que aínda permanece, que a veces subsace, pero que está aí, que sabemos que está aí, pois tamén nos di moito, e acabamos de velo nesta conferencia, de quen fomos hai tantos anos, e tamén nos di moito de quen somos agora. A compañeira Ana acaba de finalizar a súa ponencia falando, entre outras cuestións, relacionándoas precisamente ca muralla de Noia. Acaba, insisto, a parte de cuestións históricas, acaba de falar tamén da importancia impresionante que ten a toponimia. Cantas veces, hoxe en día, nas nosas propios povos, non temos nin sinalizado os nomes dos lugares que se van perdendo, porque en canto pase a xeración anterior á miña, de persoas de 80 e pico de anos, de 90 anos, si esta xeración, e desde logo as que veñen detrás, non fan por recuperalo, hai moita toponimia que indica moitas cousas, efectivamente, que estamos perdendo. Entón, eu, dende logo, e xa remato agora sí, definitivamente, estou moi contenta tamén de ter asistido, de que me teñades invitado a este acto, porque, bueno, é unha aprendizaxe, todo é unha aprendizaxe, pero tamén é unha rememoración, de cousas que temos na cabeza, moitas veces falamos, hai que conservar isto, hai que preservar aquilo, pero ás veces, mesmo nós, cada un de nós e cada unha de nós, non contribuímos o necesario para preservalo. E non estou falando, evidentemente, dunha contribución económica. Estou falando, pois eso, dunha contribución de limpeza, dunha contribución de non destrucción dese patrimonio que temos, que sabemos que está aí, a veces á vista, a veces non tanto á vista, e mesmo de contribuir a propagar o coñecemento dese patrimonio. Eu, pola miña banda, moi agradecida de estar hoxe aquí e animarvos, dende logo, a que sigades conmemorando as datas, non só da muralla de Noia, as datas dos elementos que consideredes importantes deste xeito, aprendendo que, dende logo, como se adquire o conocemento e tamén a conciencia de que temos un patrimonio absolutamente excepcional, dende logo Noia é exemplo, pero tamén moitos outros lugares de arredor e de todo o país, de toda Galiza, e entón é a mellor maneira de adquirir esa conciencia de que a nosa función como persoas, simplemente como cidadás e como cidadáns, non consiste en pasar pola vida de calquera xeito. Tamén podemos contribuir a que cando nós xa non estemos, efectivamente as xeracións que temos detrás podan disfrutar, como disfrutamos nos hoxe, dese patrimonio que aínda se conserva. Moitísimas grazas e moitos parabéns. Bueno, moitísimas grazas por, deste xeito altruista, ter prestado o vosso tempo e a vosa sabiduría. Este é un pequeno agasallo para que podades lembrar este día. Bueno, pero tamén te veches bondade de vir. Non vos quero demorar moito máis, se alguén ten algunha cuestión importante, pois que a pudera facer, pero bueno, quería pedirvos disculpas na medida de que sei que non todos os lugares teñen a mesma acústica nin a mesma visibilidade. A nós teríanos gustado facer este evento no Coliseo Noela, mas polas razóns que sexan que non nos competen non foi posible. Intentámoslo facer o mellor posible, esperamos que, co paso do tempo
pois se podan facer moitas máis efemérides, xa me pasarás a lista. De verdade, moitas grazas por vir. Pedir disculpas tamén a toda a xente que non puido acudir, posto que, claro, con esta situación en un lugar con esta foro, non? Pois non se puido dar sitio a todas as persoas que quixeron vir, pero, bueno, entendo que, polo menos, pois, que primeiro pediche o suposto para estar aquí. É bonito que tiveramos feito todo isto entre todos. Parabéns a todos, de verdade, porque, bueno, o que se decía antes, non? A pesar da pandemia, pois, bueno, temos que intentar dar vida á cultura, e a cultura e tamén a figuras como a arqueoloxía e a historia, sobre todo a nosa, como ben dicía Rosana, non? Que é a que máis temos que coñecer. Así que, bueno, sen máis, se alguén ten alguna cuestión que dicir, e senón, prego vos que saiamos o máis ordeadamente posible.